Boas tardes, repito. Como é protocolario, teño que agradecer aquí ao amigo Padín e aos organizadores deste congreso que me houvesen invitado, pero sobre todo, e isto xa non é protocolario, quero felicitalos por ter organizado, terse lembrado, ante todo, do aniversario que se cumple, 2600 anos da fundación ou do establecimento do Galiciense Regnum, do Reino dos Suevos en Galicia, terse acordado desto, telo celebrado, porque penso que como eu vou falar de historiografía e xa se verá inmediatamente que vou facer desde unha perspectiva crítica, porque non hai outra opción posible, pois dentro do contido da miña exposición, precisamente o feito de que se teña organizado neste momento un congreso sobre os suevos é un dato moi a destacar. E ademais, vou presentar un percorrido por toda unha serie de obras e de fitos na construción da historiografía do reino, pero ás veces poderíase abreviar moitísimo con un par de exemplos actuais para darnos conta de cal é a situación e cal é a valoración que se ten feito, que se ten prestado ao reino suevo. Por unha parte, organízase este congreso con unha presenza moi apreciable de público, lonxe de ser un acto multitudinario, e por outra parte, mesmo hoxe pola mañán, xa non os días anteriores, porque había xustificación de que non estaba en marcha, pero ainda hoxe pola mañán fixen un percorrido pola prensa, e francamente eu miro moi mal, fixeno coas gafas de todas maneiras, pero en os varios xornais que consultei non hai unha palabra acerca da celebración deste congreso. É dicir, que non se presta nin a mínima atención. Nos simplemente trasladémonos a unha situación normal e pensemos que sería se en Francia celebrasen desde o punto de vista historiográfico simplemente a fundación do reino franco, do feito do reino merovinxio ou carolínxeo, ou se en calquera lugar de España se fixese un congreso acerca do reino visigodo, se non habería unha cobertura mediática probablemente desmesurada. Seguramente o balance, con certeza, o balance que se vai presentar é pesimista, pero eu quero empezar, polo tanto, e tamén espero rematar cun toque algo optimista. A primeira chamada de optimismo que fago é que hoxe estamos celebrando este congreso e se xamos máis ou menos, se teña máis ou menos repercusión mediática, este acontecimento está tendo lugar, sin dúbida ninguna. Advirto, claro está, que o percorrido que vou facer fundamentalmente pola bibliografía, pois vai conter algunhas, a ver se encontro onde isto, dígase por aquí, dúas veces se lle debín de dar, inicio, presentación de diapositivas, está por aquí, o que ocurre que vou ter que facer así. E creo que xa, non, agora me fun para atrás, anterior, aí empezamos. Vou recurrir moito ás citas bibliográficas. Desde logo, elixo aquelas citas bibliográficas que cumpren a misión do que eu pretendo facer aquí. Non se entenda que o fago un menoscabo dos historiadores que poderon ter publicado esas obras. E máis, adianto, claro, voume centrar fundamentalmente na historiografía coa que acompaña a constitución do Estado liberal en España, a historiografía do século XIX, fundamento do século XIX e principios do século XX, e sería injusto cargar excesivamente as tintas como se únicamente quixéramos sacar a luz aquelo que teñen de chocante, de pavero, e que nos pode incluso facer sorrir ante certas aseveracións que se fan ou a forma que se fan. De ninguna maneira. Temos aquí, por exemplo, a Historia General de España. A mí pareceme en conxunto esta obra de La Fuente, de Modesto La Fuente, pareceme unha obra, desde o punto de vista historiográfico, admirable. Sobre todo, tendo en conta que estamos falando dos inicios da historiografía contemporánea, da historia concebida como ciencia, estamos falando dos principios. Habría que valorar o que ten de positivo, no conxunto, que teñen de positivo e non o que teñen de negativo. Non hai, polo tanto, ningún interese de cargar aquí as tintas nin de ser morboso de ninguna maneira.
Vaya por diante a miña admiración por todos os historiadores que vou citar aquí, que además fun escollendo aqueles que son representativos dunha determinada maneira de facer historia, é dicir, historia seria, científica, e os máis deles inclusive unha historia de tipo positivista, é dicir, que pretenden ser moi fiéis ás fontes que len e polo xeral son moi fiéis ás fontes que len. Non obstante, veremos que vai haber unha serie de elementos concomitantes á construción da historiografía que asesgan, que dan un sesgo moi marcado cara a un lugar, porque a historia que se vai construir a partir de mediados do século XIX é unha historia que ten unha profunda carga ideolóxica. Non só se quere mostrar o pasado tal como é ou como creemos que foi, sino que ademais se pretende mostrar este pasado cunha proxección cara ao futuro no que vive o historiador. Hai unha concepción moi darwinista, unha concepción moi finalista da historia, e os homes do século XIX están realmente convencidos, todos eles, Marx, por suposto, incluído, están convencidos de que a humanidade está nunha evolución ascendente, e que camiña de menos a máis, e que o máis é o momento no que eles están escribindo. É o máis e é prácticamente o final dun proceso. A visión hegeliana da historia é o final dun proceso. Parece como se a historia estuvese escrita de antemán, e, por lo tanto, o que se quere, repito, non é só demostrar como foron as cousas, sino mostrar como hai un camiño que necesariamente leva a un determinado fin. Imos empezar con esta cita que, aínda que é un tanto longa, eu creo que non ten desperdicio. Eu quixen ir cortando por algún lugar, pero é que non ten desperdicio, porque está marcando como se construe esa historiografía e, concretamente, como se proxecta esa construción historiográfica sobre o reino suevo. Leo, aínda que todo o mundo supoño que está lendo. Al principio del siglo V de la era cristiana, franqueaban los Pirineos 3 razas de bárbaros. Estamos sempre ante unha visión invasionista da historia, cuya planta salvaje, isto xa non é historia demasiado objetiva, cuya planta salvaje llevaba tras de sí la devastación, el incendio y la muerte. Eran los suevos, los vándalos y los alanos. La voz dolorosa de España resonó por toda Europa, en toda Europa. No sé en qué se basea para esta afirmación tan categórica. Pregunta su autor, ¿serán estos los pueblos destinados a heredar esta rica y fértil provincia? Vexamos algo que se mete de contrabando, o da provincia de Hispania. A provincia de Hispania non existiu nunca. Non houve nunca unha provincia de Hispania, por máis que inclusive a historiografía contemporánea nos repita a provincia romana de Hispania. Non houve nunca. No, ni España lo merece, ni Dios lo permite. Non ten desperdicio, porque é que logo veremos, en algunhas citas aínda máis explícitas, que hai un modelo de Estado que se está construindo no que a religión ten un papel fundamental. O Estado liberal español non foi capaz de romper con todo un pasado, como se fixo, por exemplo, en Francia, por lo menos nos momentos álxidos da Revolución, senón que aquí se establece un pacto cos sectores privilexiados. Por lo tanto, non é casual que la fuente que un home típico do liberalismo español do século XIX introduza esta cita religiosa, que posiblemente nun autor francés a mellor non houvese. Ni Dios lo permite. Unos y otros serán arrojados por otro pueblo menos indigno que ellos de ocupar este suelo privilegiado, los visigodos. O sea, hai unha carga negativa, moi fortemente negativa, acerca da valoración dos suevos, pero hai un contrapunto, e é unha valoración moi positiva de outro pobo xermánico que son os visigodos. E saberemos por que se fai isto. Los suevos eran los más bravos y temidos de los germanos. Su placer era exterminar, aniquilar poblaciones y formar en torno de sí grandes desiertos. Esto creo que en Idacio di. Retazos de pieles groseramente curtidas cubrían algunas partes de su cuerpo. Toda su religión consistía en sacrificar cada año un hombre en medio de bárbaras ceremonias. En cambio, los visigodos poco a poco se iban endulzando sus costumbres con el ejemplo de lo que veían. El aspecto de las ciudades les inspiraba admiración. Por lo visto, os suevos, nin Braga, nin Astorga, no, querían desertizar. Les inspiraba admiración, respeto, deseo de imitación. Iban penetrando en ellos las artes del mundo griego y romano. Así, iban deponiendo un pouco los instintos salvajes. O sea, eran salvajes tamén, pero íbanse civilizando. E aquí estableces un contraste, unha dicotomía entre dous tipos de povos. Bueno, isto marca todo o futuro da historiografía acerca dos suevos ata outro día. Imos ver que todo isto, que aínda que hai un montón de literatura, como é obvio, de exageracións, todo isto que afirma La Fuente non o saca da manga tampouco. O saca de fontes antigas, adiantémolo, o saca do Idacio.
naturalmente o saca Didacio. El o exaxera e carga as tintas sobre eso, e en cambio, ao mesmo tempo que hai unha damnatio memoria sobre os suevos, hai todo o contrario acerca dos visigodos, dos que tamén se podían extraer algunhas valoracións negativas de Idacio, en da que Idacio era moi pro-visigodo, como sabemos a estas alturas. Esta dicotomía tan simple que se establece desde esta obra, que en realidade o proxecto de La Fuente comeza xa alrededor de 1850, vaise publicando, é unha historia realmente admirable, non só moitos contidos científicos que ten, documentais, senón especialmente no proxecto editorial con que se realiza. Unha obra feita a todo luxo, un gran formato, con incrustacións áureas, vai destinada, desde logo, a unha minoría ilustrada. Veremos logo que isto se vai completar con outra serie de obras que van destinadas a máis ben ao gran público en pequeno formato. Era pouca a xente que tiña acceso a esta publicación. Non era unha publicación para o ensino, non era unha publicación escolar, non era nin ten sequera unha publicación para o gran público, pero sí que o é aquela que vai marcar os sinais de identidade historiográficos do século XIX. Esta dicotomía suevos-visigodos vai ter moito éxito, de tal maneira que toda a sucesiva historiografía decimonónica española vai a convertir os visigodos pois prácticamente nos fundadores da nacionalidade española. E entón vai a dar moitísima importancia, por exemplo, os concilios visigodos. Os concilios visigodos van ser considerados prácticamente xa non unha determinada asamblea que utilizaron os visigodos no seu momento e por medio dos cales se afirmou a religión católica, xa non únicamente eso que tamén, porque interesa moi claramente establecer que o Estado liberal español, como claramente se veía tanto na Constitución de Bayona de Bonaparte como na Constitución de Cádiz como nas sucesivas, en que o catolicismo é a única e exclusiva religión que vai funcionar en España. Pero non só eso, senón que, ademais, na súa faceta de Estado parlamentario, como é o liberal do século XIX, tamén se quere buscar un precedente moi antigo e moi autóctono, moi enxebre, das propias Cortes, do propio Parlamento. E entón, eso leva a darlle un mérito tal vez excesivo aos concilios visigodos, porque se vai querer ver nos concilios visigodos o precedente do parlamentarismo español do século XIX. Por unha vía que nun totum revolutum no que vai todo. É dicir, os visigodos van pasar por medio dunha cabriola increíble circense, van pasar a Asturias, de Asturias a León, a Castela, sucesivamente. E xunto con toda esta carga dos visigodos van tamén os concilios. Dos concilios visigodos pasamos aos inicios das Cortes medievais e das Cortes medievais se pasa ao Parlamento liberal decimonónico. Se ora realizo un enorme salto cronolóxico pois de 100 anos para poñerme xa na historiografía actual, por exemplo, na década dos 70, de 1900, do século XX, entre os moitos autores, que hai moitos que falan do tema do mundo xermánico, das invasións, en obras monográficas, pero un tanto generalistas. Por exemplo, hai unha obra publicada en Barcelona en 1973, de un autor, Musset, traducida, Las invasiones, las primeras oleadas germánicas, e este señor, en 1973, afirma: si los suevos de España no hubiesen existido, la historia no habría cambiado en nada importante. Esto é un historiador. Si los suevos non hubiesen existido, a historia non teria cambiado. Ben, isto é unha generalidade que chega tanto absurdo que se podría afirmar acerca de todo, prácticamente. Se non houvese existido aquel, se non houvese habido os ostrogodos, se non houvese tal cosa, pois a historia teria cambiado algo, pero pouco, non teria cambiado nada. Un desprezo absoluto. Chegamos á segunda mitad do século XX e o mundo suevo é un mundo ignorado, minusvalorado, non ten importancia ninguna. O sea que pasaron 100 anos desde a constitución da historia científica e do modelo historiográfico español, pasaron 100 anos e seguimos prácticamente no mesmo, ou peor, porque xa prácticamente nin se fala deles. De aquí extraemos unha primeira observación global. Toda a historiografía historiografía contemporánea me refiro, toda a historiografía contemporánea acerca dos suevos é escasa, escasísima. Veremos que, por regla xeral, nos diversos libros de historia non se lles asigna un apartado específico,
sino que xeralmente se meten dentro dos visigodos. Pódese apartar os reinos bárbaros, reino ostrogodo, reino longobardo, os anglosaxóns, os visigodos. E dentro dos visigodos, un apartado punto e aparte que di, en el noroeste de España tamén estuvieron os suevos. Non hai, eso é o normal, o que predomina, non hai un apartado específico para os suevos. E entón isto levanos a facernos unhas preguntas, intentándonos explicar, pola vía tal vez máis inxenua, por que se produce isto. Por exemplo, é que acaso o reino suevo tivo unha cronoloxía tan irrelevante ou abarcou un espazo xeográfico tan mínimo que non merece a pena ser tratado? É que durou menos, por exemplo, que o reino dos ostrogodos ou que o reino visigodo de Tolosa, ou é que durou incluso moito menos que o reino visigodo de España de Toledo, ou que moitos outros reinos suevos, durou menos, ou abarcou un espazo máis pequeno, por exemplo, pois que os primeiros reinos que se forman en Inglaterra a partir do século V. O reino suevo fundase no ano 410, podemos establecer esa data. Podese discutir se foi o 9 ou se foi o 10. Escollamos unha data redonda. Fundase no ano 410, cando se supón que houve un pacto ou un foedus co Imperio Romano. Chegaron antes a Galicia, e foi o día 31 de decembro do ano 406 cando cruzaron o Rin conxelado no ano 406, e pouco despois no 409 franqueaban os Pirineos e nese mismo 409 estaban en Galicia xa. E o reino suevo, como tal, como monarquía independente, desaparece no ano 586, aínda que despois sigue funcionando en certa medida o espazo do reino suevo sigue funcionando durante moito tempo dentro do reino visigodo como un territorio peculiar dentro da monarquía toledana. Pero vamos a escoller simplemente a existencia de reis suevos. Son 176 anos, máis ou menos. Creo que Isidoro que conta un ano máis, un ano menos, non sei. Isidoro conta 177 anos. Non é un período nada despreciable, son prácticamente 2 séculos. Hai 2 séculos de historia que as historias tradicionais pasan por alto, non contemplan. Esqueceríanse deles, que ocurriría? E xeográficamente é un reino que abarca dende Cantabria ata as proximidades de Santarém. Chega ata o río Texo nun momento determinado, fai fronteira co Texo, non sigue logo cara abaixo Santarém-Lisboa, aínda que nun momento determinado os suevos ocupan Lisboa, pero algo pasaxeiro, o territorio queda establecido. E é digno de ser observado que este marco político xeográfico que establecen os suevos entre a proximidade de Santarém e Cantabria ten unha estabilidade territorial asombrosa, como non moitos reinos coetáneos, porque prácticamente desde as campañas do segundo rei, do primeiro que é rei xa coroado en Galicia, que é Requila, o fillo de Hermerico, desde ese momento, estamos a principios, sobre os anos 430 aproximadamente, desde ese momento, ata que o reino desaparece pola conquista de Leovisildo, cerca de 200 anos despois, 170 e tantos anos despois, os límites do reino están aceptados e son eses. Son uns límites que se consolidan, non hai dúbida, a pesar de que non eran os límites establecidos no primeiro pacto. Porque o pacto establecía que os suevos adquirirían o dominio ou a xurisdición sobre a provincia de Galaecia. A provincia de Galaecia remataba no río Douro polo sur, non no río Texo. Entre o río Douro e o río Texo era a provincia lusitania. Iso non estaba establecido inicialmente. E, sin embargo, unha vez que as campañas de Requila chegan ata Lisboa, e despois retroceden un poquinho, desde ese momento se acepta que ese territorio vai ser o reino de Galicia. Cando no século VI Gregorio de Tours nos fale do Galiciense Regnum, chamalle Galiciense Regnum o reino galego a ese territorio, aínda sabendo que non todo Galicia. Había unha Galicia e unha Lusitania, pero está aceptado. Ata tal punto se acepta que unha vez que os visigodos conquistan o reino ou anexionan o reino, non debe ser un proceso especialmente violento, desde o momento que anexionan Leovisildo, anexiona o reino, non lle toca
Aínda que o tipo de administración e de institucións que hai no reino visigodo son, lóxicamente, as demarcacións romanas, que son as que teñen peso, porque van ter peso ao longo de toda a Edade Media, prácticamente, pois, sin embargo, non se ratifican os límites, e o reino suevo se integra como unha parte específica na monarquía visigoda, e se chega a decir en algún concilio que os reis visigodos son reis de Hispania, Galaecia et Galia. De Hispania, Galaecia e Galia. Galia era a Narbonense, a Septimania, ao sur. Son tres territorios dos que eles se titulan reis e non lle van a mover os vínculos, os límites ata mediados do século VII, alrededor do ano 666, porque hai unha reclamación do metropolitano de Mérida dicindo que os territorios ao sur do Río Douro non eran da antiga metrópoli bracarense, non eran galaicos, senón que eran lusitanos e que, polo tanto, tiñan que ser reintegrados ao territorio arquidiocesano de Mérida. Entón, efectivamente, aí sí, pero son 100 anos despois, prácticamente, 100 anos despois, de que o reino sexa integrado na monarquía visigoda. Até ese momento non se ousou rectificar os límites. Acéptase, polo tanto, que os límites do territorio suevo son eses, aínda rompendo a continuidade da tradición romana, o cal era algo bastante atrevido naquela época. E observemos que unha vez que o reino visigodo desaparece, pero aquí xa non vou entrar, o que nos perderíamos, me pasaría moito, non só da hora, senón de 2 horas ou de 3. Unha vez que o reino visigodo desaparece, lonxe desa visión que temos de reconquista e do núcleo de Asturias e da caverna cos 40 que se alimentaban de mel, borremos eso é mito, exclusivamente eso é mito. Unha vez que o reino visigodo desaparece, os límites do reino medieval de Galicia se restablecen entre a proximidade de Santarém e o País Vasco. De tal maneira que cando no século X, por exemplo, un xeógrafo idrisi, un xeógrafo musulmán, ou Ibn Khaldun anteriormente, xa no século VIII ou IX, non recordo agora, alrededor do século X, cando os cronistas xeógrafos árabes fan unha descripción do territorio,